Son Miguel Sotuela, alcalde de Ribardosil, son o candidato para as próximas eleccións municipales polo Partido Socialista aquí no Concello de Ribardosil. Aquí no Concello de Ribardosil levamos gobernando xa 3 mandatos. Creo que cambiamos a imagen do pueblo e a súa fisonomía en bastantes cousas. Un exemplo claro sería este que temos detrás, que é a Casa da Cultura, un edificio que leva algún tempo xa en obras, con diferentes subvencións, tanto da Xunta de Galicia como da Diputación Provincial de Lugo, e que contamos rematar en un espacio breve de tempo. E aquí tamén á miña izquierda se encontran os antigos colegios de Ribardosil, que temos concedida unha subvención do Ministerio de Medio Ambiente de máis de 1 millón de euros para convertilo nun centro de educación ambiental, que é unha obra estrella que temos aquí no Concello. Diferentes cousas se foron facendo últimamente, por poñeros un exemplo, adquirimos un tractor para traballos no Concello, que tamén se encontra aquí detrás, nas instalacións, e ao mesmo tempo vamos a adquirir en breve plazo de tempo un camión para a loita contra os incendios, que nos habíamos quedado sin ir en un accidente que habíamos tido. Nos encontrámonos agora na área recreativa de Ribardosil. Este é un proxecto de futuro para nós, de futuro e de pasado. Levamos xa moita inversión feita aquí, pero ainda queremos facer moita máis, porque temos un entorno privilegiado, queremos potencialo turísticamente, porque será un dos atractivos do noso Concello nun futuro inmediato. Estamos ao lado dunha área de autocaravanas que foi inaugurada este ano pasado, e que ten un éxito importante de participación durante todo o ano. A área recreativa e a zona fluvial, que tamén ten éxito de participación. A moi poucos metros do final da área recreativa está o terreno da futura residencia para a terceira edad, que se van a empezar a cometer as obras nos próximos. A maiores, temos máis proxectos de futuro, pero sobre todo potenciar o turismo e asentamento de población con obras como a residencia de terceira edad e como obras como a que dixen antes, que tiñamos tamén prevista da posta en marcha do Centro de Educación Ambiental. O próximo ano son obras que van poñerse en marcha e que cambiarán un pouco o futuro de Ribardosil.